La Guardia Civil entra en estos momentos en el Congreso de los Diputados. Eran as 6:22 do 23 de febreiro de 1981. Comezaban as horas máis críticas da incipiente democracia española. Do golpe sabiámolo case todo, pero 166 documentos, 919 páxinas que detallan o acontecido aquel 23F, mantiñan ata a semana pasada o cuño de secreto, como o que retrata o vivido aquel día na Zarzuela. Narra como desde o primeiro momento o rei prohibiu a presenza en Palacio do xeneral Armada, impulsor da revolta. Esa tarde o secretario do monarca, Sabino Fernández Campo, contacta con Tejero no Congreso e é taxativo. Que pretendes? Depón a túa actitude inmediatamente. Pasadas as 10:30 da noite, o rei envía ordes por escrito a todas as prazas militares para que se manteñan na legalidade. Un texto prácticamente calcado ao que lería 3 horas máis tarde en Televisión Española. Que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor que tomen todas las medidas necesarias para mantener el orden constitucional dentro de la legalidad vigente. Segundo o informe, só 8 minutos despois o rei estaba ao teléfono con outro dos golpistas, Miláns del Bosch, o responsable de sacar os tanques ás rúas de Valencia. Reitéralle a súa decisión de manter a orde constitucional, ordénalle que retire os carros de combate e engade: "Nin abdicarei nin abandonarei España. Quen se subleve será responsable dunha nova guerra civil". Os papeis evidencian a fraxilidade daqueles primeiros anos da democracia. Un documento describe plans detallados de polo menos tres proxectos de golpe de Estado. O seu anónimo redactor conclúe que o erro do 23F foi deixar o Borbón libre. A maioría dos historiadores ve poucas novidades nestes documentos e bota en falta outros que detallen como se xestou a conspiración. Siempre que hay documentos desclasificados, alguien los clasificó. Y las personas que clasificaron aquellos documentos decidieron que determinados documentos no iban a pasar a la historia. No estoy hablando de que esos documentos inculparan al rey, estoy hablando de que esos documentos tendrían que ser sobre la preparación, la conspiración, las conversaciones, no hay nada. Aquella información se destruyó y que no es extraño que a la altura del año 81, con los servicios secretos de defensa, de investigación, que venían todos de la dictadura de Franco, los documentos desaparecieron. Javier Cercas, autor dunha minuciosa investigación sobre o 23F, é contundente. ¿Qué aporta? Nada. Todo lo que veo en la prensa que dice que es nuevo, no es nuevo. Yo os remito a Anatomía de un instante. Hay cosas que no hace falta ni contar en Anatomía de un instante, que la mujer de Tejero lo dijo: "Le han dejado tirado como una colilla". Esto estaba en la prensa, si es que estaba en la prensa. Esto se dijo mil veces. El hombre del maletín, esto era un chiste ya. Todas las grandes novedades. Los servicios secretos. No, ahora sabemos que los servicios secretos estaban implicados, pero si hasta hubo un condenado y dos juzgados. El gran secreto sobre el golpe de Estado del 23 de febrero es que no hay ningún secreto. Se algo demostra esta apertura dos arquivos é que 45 anos despois o único consenso arredor do 23F é que non hai consenso e que relatos oficiais e teorías da conspiración teñen garantida unha longa convivencia.